Pois xa estamos conectados tamén na nosa páxina de Facebook, onde emitimos todas as entrevistas presenciais que temos aquí no noso estudio en a Rúa San Pedro de Mezonzo, número 50 en Santiago de Compostela, o carón da rotonda da Intermodal. O dito, imos ter diferentes protagonistas, graciñas polo seguimento que estades a facer no programa que estamos na semana do primeiro mes de emisións para todo o norte peninsular entre as 8 e as 10. Graciñas polas mensaxes, graciñas pola interacción dos ointes e polos protagonistas que hoxe, a verdade que foron moitos. E moitos imos ter na programación local en Radio Líder aquí en Compostela e imos a comenzar falando de música porque hai pouco coincidía con dúas das integrantes da Banda da Loba nos premios de Alfredo Iglesias que repartiron pois un montón de distincións a xente galega, a xente que aposta pola cultura galega, polo idioma galego en diferentes disciplinas artísticas, culturais e dentro do capítulo musical estades escoitando por aí berrando, agora van a entrevistar a alguén que coñezo eu, Bueno, conciliación, veñen a entrevista, pois claro, cos cativos. Estaba eu dicindo que recibiron o premio Alfredo Iglesias, recibiron moitos premios na súa carreira, que comenzaba en 2017, están pois de estrea. O vindeiro 1 de febreiro chegará Lobismo, o quinto disco da Banda da Loba en directo á Sala Capitole. Para falar de todo isto, pois hai unha picheleira dentro da banda, ¿no? Bueno, afincada claro, en Santiago, mellor. Son da estrada, porque a mí si despois eu quería poñer eu de picheleira, si ven o alcalde despois bérrame. Ven despois Gonzalo Louzao aquí. Andrea Porto, benvida a Radio Líder Santiago. Moitas grazas. Como estás? Como estades? Pois ben, estamos ben, un pouco nerviosas, ¿no? Porque presentar sempre ten así un aquel de nerviosismo, pero a verdade é que estamos moi ilusionadas, temos moitísimas ganas de que xa o disco chegue ao público e empezar cos directos. Bueno, os directos, o descarne de directo. Elevades un tempo xa paradas de actuacións. Pero sí. Un ano, non? Un ano, porque fixemos a despedida da xira de Xamón Lagarta en decembro do 23, sí. E todo aquí no Teatro Principal, foi un día, bueno, moi bonito. Levamos todo 24 sen subirnos aos palcos precisamente por isto, ¿no? Porque inda que publicamos algúns sinxelos, estivemos centradas no proceso de creación deste disco de Lobismo. Claro, vamos a ler entrevistas, outro día Xavi San Martín del Correo Gallego tamén moi involucrado con dar visión e todo, e leía titulares de todo tipo, entrevistas que xa fixéstedes, e que é un disco moi variado, leía por aí vai, dende a nosa Rosalía ata Bob Dylan, hai bachata, hai colaboracións, hai moita poesía, que hai de todo neste disco. Lo mismo que é, así a grandes rasgos, como definides? Claro, a ver, son como dúas preguntas nunha. Sí. Pero, a ver, lo mismo é un disco que ten como fío conductor o amor, entón falamos do amor dende un montón de perspectivas, do amor de todas as persoas que nos rodean, non só este típico amor de parella, non? Senón tamén pois amor das amigas, ¿no? Que veñen a coidar das fillas cando vamos á radio, do amor, como este caso, do amor pues, das lobiñas que están chegando ao cubil, do amor cara nos mesmas, que tamén nos permite referencia, está aí falando, sí. Do amor cara nos mesmas que nos permite pois querer ben, do amor polo noso. Entón ese como fío conductor e despois o que sempre fai a Banda da Loba, ¿no? Pois iso, non poñernos cancelas a nivel estético, a nivel estilístico, entón en función da mensaxe un pouco de cada tema, pois imos facendo pois dende un arrolo para esta cativa que lle fixo súa tía Marce, que é a batería, ata pois iso, unha bachata ou o tema do pelouro que roda, que é un tema dun poema de Rosalía, que fai unha referencia aos Rolling Stones, o sea, a esa canción de Like a Rolling Stone, precisamente porque nos facía gracia eso de un pelouro que roda, ¿no? Que sempre falamos que visionaria Rosalía, pois mira, se anticipou a ese tema. Bueno, así que é unha banda toda integrada por mulleres que nacía hai pouco tempo, relativamente hai pouco tempo, aínda que con 5 discos dende o 2017, a verdade é que tedes aí un ritmo bastante interesante, con moitas actuacións, con moitas distincións, cunha banda que non sei se na idea primoxénita do 2017 era ter continuidade, sacar o quinto disco, pero máis sucedendo as cousas así, non? Sí, a ver, outro día tamén me preguntaban iso, se teñamos estas expectativas e penso, a ver, ti cando fas algo con, bueno, pues coa ilusión e a entrega que facemos, que fundamos, ¿no? A Banda da Loba, pois penso que nunca te pos un límite, ¿no? Ti sempre queres que iso chegue ao público, pero a verdade é que tivemos dende o comezo moita sorte porque temos unha moi boa acollida, cada vez son máis as persoas que se achegan a formar parte da nosa banda, da nosa manda, que se achegan aos concertos, entón a verdade é que todo está indo moi ben. Tamén é certo que
traballamos bastante, ¿no? É dicir, dentro do 17 ter Hai 5 moito curro. discos, pois tamén sempre é intenso. Tamén un pouco por iso o parón do ano pasado, porque decíamos, si seguimos sempre compoñendo mentre xiramos co anterior e todas temos outro traballo, pois claro, chegaba o momento que tamén... Por iso tamén falamos un pouco dos afectos e de cuidarnos a nos mesmas neste disco, porque tamén nos pareceu que era importante. É que claro, cando falamos de unha banda que ten o seu éxito, a súa repercusión, que o día un estará arroupada cun montón de colaboradores, de xente que fai música en Galicia que quera arrupar de vacas, de ninjures, en fin. Pero claro, temos que compaxinalo a día de hoxe con outros traballos. Isto mo dixo nese mesmo micrófono Javi Maneiro, líder de Heredeiros da Cruz, que un pode pensar rockstar galego, e que ao final tivo que compaxinar a súa trayectoria de éxito, pero que non chega. O sea, a música en Galicia pode ter moita visibilidade como ten a Banda da Loba, pero necesita ese outro complemento para sair adiante, ou só é ser habitual, non? Sí, adoita ser habitual porque a verdade é que creemos que sí que se está profesionalizando cada vez un chisquiño máis, empezamos a falar dunha industria musical galega, xa empeza a ser como medianamente viable, pero é certo que moitas de nós o óptimo pois é ter como un outro traballo, ¿no? Que che permite... Creo que tamén tengo como unha segunda lectura que é que ter ese outro traballo nos permite ser máis libres, porque nunca estamos atadas a necesitar, pois iso, sí. Por exemplo, estar constantemente sacando sinxelos ou cosas así. Entonces, ten esa outra contrapartida, que no noso caso pois é a nosa elección. Bueno, é unha banda de pop rock a priori, pero sí, non? Así, unha primeira etiqueta de pop rock, pero que se abre a diferentes aspectos. Tamén leía unha entrevista que falades do feminismo en discos, de ecoloxismo, da memoria, e agora o que apuntabas, dedicado ao amor, que pode ser o tema, gran tema da música, pero aberto a gran expresión que ten o amor, non? Claro, creíamos que, evidentemente, o amor é un tema moi manido, non, na historia da música. Desamor. Pero é certo que levamos, como todos estes discos precedentes, fuxindo un pouco diso precisamente por iso, non? Porque parece que nos recordaba un pouco a esta canción que compós de adolescente de desamor, non? Pero... Te quiero, no me quiero. Claro, sí. Pero... Ao mesmo tempo, un pouco tamén por trayectoria vital, pois démonos conta que ao final pois é o que nos move no día a día, non? Entón, que realmente sí que cabía e sí que podería aportar algo, no, falar destes outros tipos de amores, porque ao final son moi importantes, non só este amor que nos vende Disney, no, de parella, senón que moitas veces pues, os outros todos pues, son fundamentais. E depois tamén a incorporación da poesía, que moitos poden pensar que unha propia letra sen música pode ser unha poesía, pero a poesía en sí mesmo, a poesía como dignificadora e como integradora dentro do mundo da música. Sí, dende o comezo tamén na Banda da Loba pois sempre quixemos que a literatura este presente. De feito, a ver, creo que é algo un pouco natural porque está presente nas nosas vidas, non? Entón, como nós entre nós compartimos ese gusto pola literatura e polos libros, pois ao final acaba saindo. Entón, en todos os discos sempre acaba vendo poesía musicada. Dende a Gran Rosalía, non? Como dicías, que sempre é un faro que nos ilumina, ata pois, xente máis contemporánea, como é o caso de Olga Novo, non? Nesta Bachata da Gata que... Bachata da Gata. É unha pena que o emitir en Facebook Live, que nos gusta moito que despois a xente vexa e comparta a entrevista e demais, se poñemos música, aínda que estén aquí as autoras e den o seu compromiso, os señores de Meta e de Facebook pois paralizan o vídeo. Entón, pois, ao principio e ao final escoitaremos e depois programaremos na nosa selección musical cancións da Banda da Loba. Quinto disco, 1 de febreiro na Sala Capitol, despois chegarán outros concertos que os teño por aquí anotados para dar a coñecer e outros que virán, pero 1 de febreiro, salacapitol.com, las entradas 9:30, o Carballiño 22 de febreiro 8 no Auditorio Municipal, entradas en Vivetix, en Vigo 8 de marzo, día sinalada tamén, Auditorio Mar de Vigo, entradas no auditoriomardevigo.com 9 da noite, Ferrol 14 de marzo, 8:30 no Jofre, entradas.ataquilla.com. Bueno, ustedes todo despois no resumo que faremos. Toca Galicia, sodes galegas, a proxección de fora de Galicia, a proxección de sair fora... Pois a ver, agora mesmo estamos moi centradas en presentar o traballo aquí, que é sempre un pouco o noso modus operandi, pero a verdade é que sempre que tivemos a oportunidade de sair, sempre nos
chama moita atención o ben que se recibe isto fora de Galicia, porque parecería, pois eso, que podería haber como unha pequena traba, no? Lingüística, pero ao revés, eu creo que a xente fora no outro territorio do Estado, pois que está encantada e super aberta a escoitar música en galego. E creo que iso pois xoga moito no noso favor. Comprométome aquí, mañá estamos de estrea nesta emisora de radio, temos unha conexión para todo o norte peninsular. Queres que mañá soe unha canción en Galicia, Asturias, Cantabria e Euskadi de Banda da Loba? Cal poño? Selecciona ti, veña, a ver. A ver... Telas en memoria ou precisas ver si? Sí, por suposto. Telas aí... Pois eu poñería ou Salta ou este xogo de agardar que falaba antes con vos así off the record, que a verdade é que é un tema que lle temos moito cariño porque é un tema que fixo Inés Mirás, que era nosa anterior guitarrista, porque estamos tamén de estrea de guitarrista, agora ven unha nova incorporación que é Iria de Cabo, pero como Inés non vai a poder estar xirando con nós, pois poder levala por vía desta canción, pois a verdade é que nos fai moita ilusión. Escollida, Xogo de agardar. Mañá para todo o norte de España, para todo o norte peninsular, soará a Banda da Loba. Perfecto, moitas grazas. Un ensayo que queremos dar para axudar a espallar esta música galega que sempre nos gusta, música galega en galego, que é unha opción para compartir e que o día 1 de febreiro, como digo, na Sala Capitol, pola parte que nos toca máis preto, tanto na data como onde temos os estudios, vai haber colaboracións, como hai no disco, vai haber moita festa, que nos podes contar do directo? Pois si, a ver... Pasou mañá. Dicían outro día que era festa licántropa na Capitol. Pois a ver, van a vir de Vacas, vai a estar Tomé Mouriño de Ninjures, temos unha sección de eventos que xa gravaron no disco, que está formada por Adrián Real, Cristóbal Fernández, Manu Doel e Lara Porto. Era algo que tiñamos así pendente dende fai tempo, entón pues, estamos ilusionadas. E despois iso, pois todo o mundo que quera chegarse. Porque ademais, bueno, vou a facer aquí un apuntamento que no disco tamén colabora Terrae, que é a nosa primeira incursión aí na música electrónica. Sí. Neste caso non vai a poder estar na Capitol por cuestións de axenda, pero sí estará nalgunha das próximas datas, así que anunciaremoslo nas redes. Non o día 1, pero sí que Terrae, que a última vez que os vin foi no Festival da Luz. Sí. Penso que foi nesta última que mira que hai potencial, mira que estades facendo as cousas, hai un séquito aí de bandas en todos os estilos. Sí. Pero que te dé repercusión, tiran de vos nos festivais, tiran de vos nestes eventos multitudinarios que son pois unha plataforma para aqueles que non coñecen, están tirando de vos, podrían tirar máis. A ver, o dos festivais é complicado, porque é certo que dependendo dos festivais a línea editorial é moi diferente, non? Entonces non podes generalizar. Claro, hai festivais moi comprometidos. Vos piden clics, por exemplo, para estar no son do camiño, penso que vai por unha cuestión de visualizacións, non? Non o sei, ao final sí que estás un pouco exposta a cantos números faz en plataformas, non? Pero despois moitas veces tamén nos atopamos con que non é só estar nos festivais, senón tamén en que condicións pretenden que estés, non? Porque moitas veces tamén, pois eso, a xente tira un pouco de precisamos grupos galegos, precisamos grupos de mulleres no cartel, pero xogan como con que vayas, pero axustando caché a unha hora intempestiva, entón ao final non é só estar, que evidentemente estamos gañando presenza. Os vedes máis como recheo que non como protagonistas. Claro, que moitas veces, evidentemente, ti, sabes, si ven Amaral non vas a ser protagonista. Non é unha cuestión de soberbia, sino de un pouco de dignidade profesional, ¿no? De decir, a ver, nos temos un produto, si encaixa nesto, pois queremos que se recoñeza como que é, porque tampouco normalmente son sitios nos que haxa problemas de orzamento, non sei se me explico, ¿no? Que ti vas hai cartiñas. Claro, ti vas a un festival super comprometido e ali con 4 duros, ¿no? Como diríamos antes, fan o posible porque estés nas mellores condicións e despois noutros sitios pois é un pouco máis complicado. Entón, por iso digo que o tema dos festivais é complexo. Tampouco quero eu aquí poñerme a despotricar. A Banda da Loba penso que ben merece... Como resumirías un pouco esta trayectoria de 2017 a xaneiro, casi febreiro de 2025? Dunha maneira que os ointes digan, este foi o resumen da banda. Como resumirías todo este periplo? De unha forma... Pois é moi complicado, nunca me preguntaran isto. Eu creo que foron uns anos, sobre todo de crecemento persoal, e ao final
como a banda está sempre presente dunha maneira moi intensa, no? E de dedicarlle moitas horas nas nosas vidas, pois ao final tamén a banda foi medrando, no? A nivel de como compoñemos, como arranxamos, como tocamos, como nos subimos a un escenario, como facemos todo o que rodea a música, que ao final son casi tantas cousas en tempo como tocar, que, pois eso, desde cuestións de deseño de redes sociais, de plataformas, todo iso, pois leva moito tempo. Entón, a parte máis empresarial, non? Máis de logística. Sí, que ao final hai moitísima logística invisible. Entón eu creo que, se tivera que definilo así, pois diría que fomos medrando, tanto como persoas como músicas. E ao final, creo que tamén hai unha cousa que a mí me gusta e que me sinto especialmente orgullosa, que dentro desa evolución seguimos bastante sendo nos mesmas, ¿no? Como fiéis ao noso proxecto e a ser honestas con nos mesmas. E entón, pois, por eso, aínda que moitas veces non é o máis moderno e o máis cool, pois sigue presente a poesía, a literatura, ou sigue como temos un firme compromiso coa lingua, coa cultura. Entón, ao final, coas mensaxes, ¿no? Con falar de feminismo, de ecoloxismo, de memoria histórica, que moitas veces é incómodo, pero creemos que, xa que temos o altofalante dos palcos, pois que é o que queremos facer. Cando escuitades esos datos e titulares que nos dan de que se fala pouco galego, falase máis castelán que galego, sobre todo nos colexios, na xente máis noviña, pode a música facer algo? Entendedes que con esa contribución a interpretar en galego, falar en galego, pode contaxiar, non sei, esa responsabilidade que non tedes, pero que sí que podedes ter, non? Sí, de algún xeito penso que sí que asumimos, non? De alguna maneira, porque o primeiro que se me estaba vindo a cabeza é que todas somos da xeración que escoitou as cancións do Xabarín, non? Que inevitablemente... Entón, creemos que sí que ten ese poder, non? De facer a cativada, incluso a que falan castelán, evidentemente, que cante en galego. Despois, todas somos profes, co cal tamén vivimos moi dramáticamente ese chegar a escola, ás aulas e que falen en castelán, a maior parte dos nenos, e que os que chegan falando en galego se acaben vendo influídos e acaben falando en castelán, ¿no? Porque ao final todo o que os rodea tamén é castelán falante e fai moita presión, ¿no? E despois que estaba dicindo, sí, xa sei. Entón, ao final, sí que moitas veces, cando facemos algunhas cousas, facémolas un pouco por activismo, ¿no? Falábamos, Carmelucci, Estáse poñendo xa, mira, xa... É que está indignada co do galego. Xa entrevista, eu falarei galego, está dicindo agora mesmo, sí. Imos traducir. Pero onte falábamos noutra entrevista que ao final hai cousas que se fan un pouco por activismo, porque, pois eso, cando facemos musicalizacións das escritoras das letras e facemos materiais didácticos para que nos coles eso se traballe, claro. Evidentemente eso non nos reporta nada económicamente, pero sí que o facemos porque queremos no papel divulgador da música. Galego. Sí. Pois mira, xa está pedindo tempo aquí o árbitro. Graciñas a Andrea por vir. O 1 de febreiro estaremos aí vendo o concerto, tanto Ángela como un servidor. Imos disfrutar moito. Nunca vos vin en directo neste tempo porque estivemos fora. Acabamos de recén chegar e, polo tanto, temos que poñernos as pilas con bandas como a Banda da Loba, premiada recentemente con Alfredo Iglesias e moitos premios que bueno, que ao final van facendo tamén un pouco dese aplauso colectivo, non? Os premios son iso, ao final, non? Sí, ese recoñecemento. Xa rematamos, xa non queda nada. Vai correr. Esos recoñecementos ao final, pois sí que nos dan un pulo para seguirlo traballando, non? Outro día nos Alfredo Iglesias, pois falábamos disto, de que moitas veces non é o máis popular, non? Poñerte a falar de certas mensaxes, pero que alguén recoñeza iso, pois faiche ver que sí que estás no camiño que queres e que queres seguir pues, facendo iso e non cambiar. Hai moitos composteráns e xente da comarca escoitando a radio ás 10:24 minutos. Que sexa a baixista da banda a que convide, se queres, esta é a túa cámara, que se queres, convida a ti a xente a que vos acompañe pasado mañá. Veña. Pois a ver. A ver. Gustaríanos moitísimo que veñades todas á festa licántropa que imos montar na Sala Capitol este sábado, 1 de febreiro, ás 9:30. Vas a abrir as portas ás 9. Se alguén non ten a súa entrada, pois poderse comprar na billeteira, na web da Sala Capitol, porque dende hoxe xa non están a venda en Trisquel, pero podedes adquirirlas digitalmente e senón na billeteira, pois ali o propio día, se aínda queda algunha, pois tamén se pode entrar. Así que nada, estamos moi ilusionadas. Vai ser unha festa moi guai, con un montón de colaboracións e creemos que vale a pena vir. Pois xa estamos todos convidados. Andrea, graciñas por vir, Moitísimas grazas a vos. Como se chama?
chama? Carmela. Carmela, que xa vai para aí. Graciñas, Andrea, e un saúdo a todas as integrantes da banda. O día 1 de febreiro, a banda da Loba na Sala Capitol.